Vale. Cuando pongo aquí verde, ves que pone verde los dos. Están conectados. Vale, ok. Conéctate cuando puedas. Voy a mirar. Vale. Hola. ¿Sí? Hola, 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 hola. Hola, hola, buen día. Hola, buenos días. Listo, funciona, vale. Venga, ya Tú abrir aquí los tiempos, ¿eh? ¿Cómo era el otro dron? Izan. Todo lo que hables queda de abajo. Izan barra baja. Geo. M. ZZ. ¿Cuándo? Da la vuelta. No. Que se vea la marca por delante. Ah, bueno. Eso. No, espera. Tira el imán. Ahora, ¿no? Vale, hablaré. hola, Hola, buen día. hola, Buen día. buen día. Buenos días a todos. Buenos días. Moi bo día a todos e a todas, benvidos a Montaña Galega 2026. Como podedes estar comprobando, estamos facendo as últimas conexións, as últimas probaturas para que, bueno, todo vaya o mellor posible e todo transcurra o mellor posible. Como digo, benvidos ao Campeonato de Montaña Xunta de Galicia, Circuita Internacional de Montalegre 2026. Estamos en Lugo, benvidos á provincia de Lugo, benvidos a Taboada, con a 13ª subida a Taboada, que despois dun parón de moitos anos volvía ao Circuito Galego da Montaña en 2023 e asentada de novo, aparte co feito de ser a montaña a referencia, a que abre o campeonato, o que abre, como digo, este Circuito Galego de Montaña Xunta de Galicia 2026. O primeiro de todo que temos que dar é o agradecemento a Esquadría Taboada, encabezada por o seu director de carreira, por o seu cabeza visible Miguel Ratón, o cal, con moito traballo, con moito esforzo, como xa sabedes todos, o que costa sacar unha proba adiante, facía o que todos estemos aquí de novo, como digo, aquí en Taboada dispostos xa, de feito xa temos o coche cero nesta primeira manga de adestramentos subindo, a punto de salir xa os vehículos carrozados, que serán os primeiros que fagan acto de presencia e tomen contacto con esta subida a Taboada, e como digo, agradecemento a Escudería Taboada, a cada un dos seus membros, por facer posible que estemos aquí con bastante esforzo, con, bueno,
bastante sacrificio a última hora intentamos sacar esta retransmisión adiante, por lo tanto queremos tamén pedir un poquinho disculpas por todos os fallos técnicos que podan aparecer, pero como estamos comentando tamén por aquí, ao final temos equipos como Aston Martin que gastan moitos cartos, tamén xa sabemos como están, así que agradecementos que diría Taboada. Vamos a intentar que todo transcurra con normalidade, facer unha boa retransmisión e que todos gocemos desta subida, porque o que podemos decir é que a subida de 3,3 kilómetros nesta Lugo 611 a verdad que está nun aspecto fantástico, recén renovada, o asfalto totalmente novo, por lo tanto preséntase unha carreira moi rápida, cun clima espectacular. Podemos decir que hoxe está amanecendo aquí en Taboada pois un clima fantástico, as 2 da tarde xa amanecendo, xa estamos casi na hora de comer, pero cun clima fantástico, a xente ben situada, como sempre, cousa primordial, que a seguridade ten que primar por encima de todo, iso está clarísimo, que sen seguridade non se pode levar a cabo a proba, por lo tanto pedimos xa que todo aquel que este situado para disfrutar no recorrido, pois, como digo, este ben situado, as labores dos comisarios deportivos respetando 100% o todo o que nos digan, que aquí o que se trata de vir a disfrutar. Temos que darle tamén agradecer a presencia que son os que podedes seguir polo canle da FGA desta retransmisión dos 2 drones que van a estar presentes na subida, a cales nos van a traer as imaxes espectaculares desta subida, a Gubi Social Media, o primeiro dron que tenemos desde a saída, e a Izan _ Gómez, o segundo dron que tenemos xa na meta. Non estou solo nesta retransmisión, non vou a estar solo, xa que pois con nos va a acompañarnos ao longo deste fin de semana pois un amigo que a verdad que é moi relacionado con montaña, xa pois na súa familia varios membros xa correron a montaña, o seu pai correu na montaña nos anos 90, por lo tanto pois sabe moi ben do que falo, non é outro que Quique Blanco, que agradecemos a súa presencia. Nos vai falar un pouquiño desta montaña galega. O primeiro de todo, Quique, benvido a Lugo, benvido a esta 13ª subida a Taboada. Bueno, antes que nada, Samu, boas tardes a todos. Agradecer a Federación Galega de Automobilismo e a Escudería Taboada por contar con nosa presencia aquí. Reitero no que falabas tú ahora mismo, vamos pedir, bueno, pues esas pequenas disculpas polos pequenos contratempos que poidan aparecer ao longo do desenrolo desta proba. Nada, xa había ganas, non, de voltar a montaña galega. Bueno, vai dar comenzo xa a primeira manga de entrenos. Hai que salientar que nesta primeira manga, igual que no resto, van salir primeiro os pilotos da regularidade, que hai que decir que é unha modalidade que está tendo cada vez máis auge e máis boa acollida neste campeonato xunta de Galicia de montaña. Despois seguiremos co resto de carrozados e habrá un pequeno parón para que baixen hasta esta zona de salida os non carrozados, rematar así a proba. Nos non carrozados hai que distinguir, digamos, dos grupos, porque van subir primeiros carros, farase un pequeno parón, comprobar que a pista está correcto para que salgan os deseando xa que comece esta primeira manga de tren. Vamos por de carrozado, pois esa sonaba fai un ratiño, por lo tanto en breves momentos temos o primeiro. Vamos a realizar un poquinho esa lista de inscritos. Se te parece aquí que falar de nombres propios, lógicamente, de que podemos empezar, xa que vamos a empezar eles ahora, pues se parece vamos a empezar un poquinho